minuto agora mesmo da 1:30 do mediodía. Que lles parece na casa se nos imos de foliada? Sempre un bo plan, verdade? Pois imos a situarnos aí de novo celebrando ese San Brais. Neste caso, ímonos ata Vigo. Fátima, estades aí en Bembrive, en plena foliada, non? En pleno Furancho, compañeira, este luns que podía ser ben de luns, pois é menos luns porque estamos aquí de festa, de foliada, de Furancho aquí no San Brais de Bembrive. Este ano 25 Furanchos participan alrededor desta igrexa de Bembrive e xa están vendo, xa están escoltando na casa. Estamos agasallando con esta música en directo porque hoxe aquí non faltan os cantos de taberna, verdade? No, estamos aquí de Bayona, de a taberna de Xabas, cos cantos de taberna aquí en San Brais e nunca se pode faltar. Porque toca isto, non? Toca un poquinho de misa, un poquinho de procesión e agora... E agora hai que cantar e pasalo ben, que pasa San Blas. Típico aquí en Bembrive, furancho tras furancho, viño, cocido, non é así? Cocido, sí, cocido que non falte, senón a ver como cargamos as pilas, nos que gastamos moito. Seguimos de música entón, seguimos falando por aquí con xente, dadelle que así amenizades un pouquiño, aquí disfrutando dos furanchos. A ver que tal por aquí. Ti como vives tío San Brais aquí en Bembrive, ó? Pois mira, xa non teño palabras para explicarte, porque xa teño 80 anos, pero chego aquí e parece que teño 20. Te lo digo de corazón. Véseche ben, véseche a gusto. Home, mira, as enfermedades temos que deixar na casa. E cando chegamos aquí nos olvidamos de todo. Ademais de gorxa non vas ter, porque o San Brais vense axuda ca gorxa, Hasta ahora está usted falando comigo e ando mal dun oído, pero xa me pasaron os males todos. Estás me escoitando perfectamente. Bueno, a disfrutar, moitos anos máis. A ver, que me dis? A xuventude e o meu pai postizo, E agora xa estamos mandando o meu fillo que está na Antártida. Mira. Está cos pingüinos, non sei quantos metros vou ter de E pingüinos. nos aquí con calor. Bueno, hoxe, graciñas, toca cunquiña de viño tamén, cocido, iniciamos os furanchos, carai. Que non está hoxe aquí de todo Vigo, Bueno, hai pouca xente porque pode haber máis xente, pero a xente xoven non quere vir. Ven o fin de semana. No, cao. E hoxe sería o último día, non? De despedir o San Brais, levades moitos días de festa, pero hoxe é o día grande. O 3 de febreiro a San Blas non faltarás, non? Como é o dito, non, cao? Mira que hai ditos polo San Brais, Bueno, despedimos aquí con esta xintiña, graciñas a todos, despedimos con música, compañeros, nos imos seguir de festa, Imos seguir de festa toda a mañá, toda a tarde, o que nos deixen, veña, despedimos con música, vamos alá. San Blas é a mellor festa do mundo, non hai outra igual. Vamos alá con música. Vamos alá. Outra veña. Pero que ambientazo, que maravilla. Bueno, o de por San Blas festa terás, o que dixeron que ese non o levamos antes, Ese refrán. Sí que é verdade que hai refrás por San Blas. Bueno, que ambientazo. Encántame, Manel, porque estamos tendo, en que sexa premeditado, como dúas estampas moi diferentes de San Brais, non? A devoción en Monforte versus a festa, pois a foliada. É o que me estaba fixando. 1:30 da tarde aí en O da voz, claro, San Blas ten unha voz aí pos cantos de taberna, pero este xurería que non foron á procesión nin a misa. É outro grupo aparte. Pero eso sí, vimos en directo o milagre de San Blas, non? A persoa que decía que tiña 80 anos, pero que chegou aí, desapareceronlle todos os males, sentíase como de 20, o milagre de San Blas en directo no termómetro. Igual os cantos de taberna teñen algo que ver. Bueno, totalmente. Esto que pensaba, me deu moita risa. Esto como cando hai as procesións e logo a chocolatada, digamos, aí na zona da parroquia, que sempre hai máis xente na chocolatada que nas procesións. É dicir, eu sempre encontro máis xente tomando os churros, tomando a rosca, tomando o que sexa, que non na propia procesión. Bueno, pois isto tamén, vamos, é un claro exemplo. Non, como este día de máis solleiro que temos, que xa nos dixeron dende Meteo Galicia, que así vai seguir, pois planazo, non, Carla? É a imaxe de Galicia en festa permanente, con comida e con viño. Sen dúbida, de feito, bueno, nós temos que irnos nada, un anaquiño á publicidade, pero imos a facelo pois vendo esa imaxe que efectivamente, como di Carla, a imaxe de Galicia, do que nos gusta disfrutar en comunidade, pois comendo, cantando, de festa en definitiva. Por certo, lembrolles, temos que irnos a publicidade, pero a volta, hoxe, ademais da cunca,
agasallaremos cunha cesta a quen responda correctamente a preguntas sobre algún dos contidos do programa que formulará Bernardo. Para quen irá hoxe a cunca e a cesta, non se movan que o vemos á volta. Ata agora.